Eu son Carmen Iglesias Grille e todo o mundo me conoce como Carmen da Charca, porque levo 50 anos na Rúa do Franco. Eu son Lucía, a nora de Carmen, e viñe para tomar un café con ela. Cal crees ti que é a opinión que ten a xente de ti? A opinión que eu vexo que ten a xente que ven aquí ao meu restaurante é que son unha muller traballadora, currante, conóceme de moitísimos anos e que marchan contentísimos. Antes de empezar o día, tes algún ritual, algunha manía, algo que fagas sempre? Vir segura do que veño a facer no meu traballo, pensando o que teño que facer, preparadito todo, porque mentras non teña todo preparado, esta porta non se abre. Santiago, que é para ti? Pois fui a miña vida total aquí, débolle moitísimo ao público que me veu tamén, pero a nosa catedral que non nos falte. Iso axuda a que a xente veña a ver a cultura que temos e á vez, pois, a comer ben, porque a gastronomía en Santiago hai que respetala, que é moi boa, Dime unha muller que sexa referencia para ti. Sin duda ninguna, mamá. Con 86 anos, todavía estaba detrás dos fogóns e facía todo perfecto. Que consello lle darías ás mozas que queren seguir os teus pasos? Bueno, que non teñan medo, que pensen ben que a hostelería é dura. A competencia está a tope no mercado, é buenísima. Que se preparen. Ante todo, que se preparen. Cal é a frase que dirías que segues no teu día? No meu día, digo, eu son maior, pero non bella. Que opinas de que che dean este recoñecemento? Hombre, non o esperaba, maravilloso. O meu traballo é este, pero que mo reconozcan alegroume moitísimo. Eu ao futuro lle pido que isto continúe aberto e, de verdad, sería a miña ilusión. Me gusta moito unha frase que di Rosalía de Castro, que é feliz quen soñando morre e desgraciado quen morre sen soñar.